Senhoras e senhores, meninos e meninas, vai começar agora o jogo das adivinhas. Adivinha, adivinha é o nosso concurso. Participa e ganha prendas surpresa. Ouva a adivinha e telefone imediatamente para o número 653908. Outra vez. 653908. Boa sorte. Sou a Andreia. Sou a Daniela. E agora, prestem bem atenção à primeira adivinha. É tão fácil. Qual é coisa, qual é ela, que apenas entra em casa, logo se põe à janela? Vamos repetir. Qual é coisa, qual é ela, que apenas entra em casa, logo se põe à janela? Io penso positivo perché son vivo, perché son vivo. Io penso positivo perché son vivo e perché son vivo. Niente, nessuno al mondo potrà fermarmi da ragionare. Boa tarde. Boa tarde. Diga-nos o seu nome, por favor. André Filipa, De onde nos fala? Trapuri. Estuda em alguma escola? Estudo, Onde mora? Trapuri. Olha, podemos dizer em que escola estuda? Escola Preparatória Monção. Sabe a resposta? Sei. Então eu vou repetir a adivinha e depois respondes-me. Tá. Qual é coisa, qual é ela, que apenas entra em casa, logo se põe à janela? O botão. Parabéns! Acabas de ganhar uma camiseta. Podes levantá-la na Escola Preparatória de Monção. E obrigada pela tua participação. De nada. Niente, nessuno al mondo potrà fermarmi da ragionare. Niente, nessuno al mondo potrà fermare, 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 fermare questo ma che va, questo ma che viene che va, questo ma che va, questo ma che viene che va. Qual é coisa, qual é ela, que quanto mais alta está, melhor se lhe chega? Repetimos. Qual é coisa, qual é ela, que quanto mais alta está, melhor se lhe chega? Che chiede soltanto un modo per venire fuori a vedere le stelle, vivere l'esperienza sulla mia pelle, sulla mia Porque falaban o mismo os dous. Falaban o mismo os dous. E o seu? Hablando en Inglaterra, queremos saber se facemos o xogo do submarino todo seguido ou se temos que cortalo para o informativo. Bem, daqui a pouco vamos seguir em direto desde a Casa da Cultura da Salvaterra para o espaço do concurso do Submarino e lembro que podem seguir em direto, visto que não há noticiário, às 2 da tarde, em frente, Salvaterra. Veña. Está sonando aí? Paco, avise cando. Paco, Que pasa agora? Vamos. A ver, outra vez. Ah, movida, vamos. Ola, bo día. Estades escoitando os locutores do século. Que quen son eses? Óscar e Manuel do Colexio Altamira de Salceda. Benvidos a 20 minutos de diversión co noso gran concurso O Submarino. Para participar, só tedes que chamar o teléfono 687686, chamadas de Galicia. 653908, chamadas de Portugal. E tedes que dicir unha letra entre a A e o I e un número entre o 1 e o 10. Se sodes os afortunados gañadores, enviaremos un libro, un compact disc ou unha camiseta ao voso colexio, onde vos será entregado. Como vos dixen antes, só tedes que chamar o teléfono 687686, chamadas de Galicia, 653908, chamadas de Portugal, e dicir unha letra da A ata I e o número do 1 ao Espera un momentiño. Vamos. Hai unha chamada? Sí, parece que sí. Un momentiño. Imos alá. Vamos a ver. Hola, como te chamas? Eu, Víctor González. Víctor, Sí. desde onde chamas? Desde Cabrera. Xa sabes como o concurso o noso concurso? Sí. E dille xa, pero. Sí, pois dinos a túa clave. O 2B. Vamos comprobar 2B auga. Outra vez será, adiante. Chamamos a se queres. Xa, desconecta o teléfono. Mándalo por súa. Está bien así? Mándalo por súa rápido. Oye, Rápido. eu para o micro, para o micro, a ver como vamos a facer. Para que? Para falar do. Está para mal. Estoy aí. Sí? Vamos. Hola? Hola, bons días. Con quen estamos falando? Con Alejandro. Alejandro, queres participar no submarino, verdade? Sí. Xa sabes xogar? Sí. Bueno, pois aí aplico a túa clave. 7B. Perdón? 7B. Sinto moito, teis auga. Podes chamar outra vez, sentimos. Non acerto nin por casualidade. Hai alguén? Hola. Como te chamas? Diego. Diego, dende onde chamas? Desde Ponteareas. Sabes xa como participar no noso concurso? Sí. Dinos a clave xa. Non dinos xa a clave. D5. É 5. Sí. Si, outra vez será. Hasta luego. Hasta logo. Óscar, se paras non vai música, non chove ninguén, vamos. Oye, xa parei porque me. Entonces xa só todo, eu tamén. Hola, onde como andamos? Sí, hai alguén? Sí? Hola? Hola. Sí, para mellorar as relacións entre os dos povos. No, ya, sí, Está mal. Ben, ten o número 140 para o sorteo das bicicletas. E tes unha camiseta da Ponte que vas a recoller no teu colexio, vale? Ata logo. Espera que me falta aí. Sí, guapa, sí, pero quinto A. Me lo das, ¿no? ¡Eh, Garden! Quinto A. Sí, no me queda nada. Vale, no hace falta. ¿Qué es un rato? Administrativo, Sí, yo. administrativo. ¿Eh? Igual, administrativo. Ficamos agora com os programas do Colégio Público Altamira de Salceda. Deitar o meu corpo na sombra das baias, a tarde caíndo no espello das augas e a lúa emerxendo de nada. Queremos mandar un saúdo a todos os alumnos e alumnas da Xen que desde a primeira hora da mañán están chamando a esta emisora por participar na pregunta: que vas facer ti para mellorar as relacións entre os dous povos? E un abrazo para Gonzalo, que hoxe debería estar aquí presentando en vez de estar aquí, está na casa coa perna rota. Un bico. Nos próximos minutos, os alumnos e alumnas do Colexio Público de Altamira de Salceda de Caselas ofrecerános un maravilloso maratón pola Ponte nas Ondas, claro está. Fará un rápido recorrido pola maioría das seccións que compoñen a programación semanal de Radio Altamira, que xa leva funcionando 10 anos. Teñen preparados tamén Pois se queda na carteira. Sobre as relações existentes entre Galiza e Portugal. Atenção, atenção! Já falta pouco para o sorteio das bicicletas. Adiante, Ana, quando queiras. Vale, ahora saímos de aquí porque xa entran os do debate. Vos por aí cerca, despois da vez un rato. O do debate, para dentro. Mirad se tenéis aí dúas ou tres sillas, non hai? Ahora saíde, ahora estou con vos dentro do... Cando acabe con este vou por ali con vos. Cuánto tiempo? Media hora ou así, pero eu vou estar con vos ahora. Sí, pero vou estar con vos ahora dentro de 5 minutos. E logo temos media hora de descanso. De vosotros. Hola, boas noites. Benvidos aos últimos momentos de esta xornada magnífica na que seica se inaugurou unha ponte maravillosa. Bueno, xa falaremos do que isto implica un pouco máis adiante. Primeiro vou vos a presentar os meus compañeiros de unha e outra banda do Miño. Por parte da banda galega temos ao representante do Instituto de Bacharelato de Ponteareas, temos a Mónica. Hola, boas noites. A Sandra. Hola, Ana. A Cristina. Hola a todos. E por parte da Escola de Secundaria de Monzón temos a Eurico. Hola. A Renata. Hola, boa noite. E a David. Hola, boa noite. Bueno, neste debate poderíase falar horas e horas porque realmente a materia que tratamos, as relacións entre Galicia e Portugal, terían moita materia, non? Pero bueno, vamos a tratar de, polo menos, falar un pouquiño. O que primeiro poderíamos resaltar é que hoxe o día empezou con brumas, e viñeron os ministros maravillosos de Portugal e España a disolvelas. Pero verdadeiramente isto non axudou demasiado, nin a ponte axudou demasiado. Sabemos que as relacións entre Galicia e Portugal, aínda que non haya pontes, aínda que este o río Miño polo medio, son reais, non? Ou polo menos podemos preguntar aquí os que están concurrindo neste debate se existe realmente un lazo que nos una. É dicir, vos vedes a Galicia e Portugal realmente unidos ou isto é como un tópico que se baralla dende fai moito tempo? Bueno, eu creo, polo menos a min paréceme que a todos, que estes lazos que son verdadeiros e que sempre existiron, que somos prácticamente igual, non? Non, prácticamente non. Eu creo que esta unión existiu dende sempre, pero non só pola ponte que está hoxe aí inaugurada. Eu creo que fai séculos xa que está moi claro que Galicia e Portugal é o mismo pobo, ou non? Eu acho que a relação entre Galiza e Portugal foi mais forte em tempos, quando os nossos pais eram jovens, porque agora, não sei, a evolução, o correr dos tempos fez com que seguíssemos rumos diferentes nas nossas culturas, nos nossos hábitos, e talvez estejamos a afastar-nos um bocadinho uns dos outros. Vos a que credes que é debido que a xente fale da unión Galicia-Portugal? Credes que son motivos simplemente políticos ou que vai máis alá? Por canto que tanto esperábamos. Comeza o sorteo. Neste momento, a mão inocente de Miguel entra no recipiente que contém os nomes dos concorrentes portugueses. Miguel, por favor, non nos mantenhas tensos. Diz lá o nome. O gañador é David Caldas. Essa chamada aqui é para os ouvintes de Espanha ou de Portugal? Portugal. Portugal. Já vai um bocadinho. Vamos com calma, está bem? Vamos devagarinho, que é para as pessoas apontarem. O gañador é David Caldas. David Caldas, para receber o prémio, passa pela Câmara Municipal de Monção, Preparatória de Monção. Portanto, o David Caldas é aluno da Escola Preparatória de Monção. Ele é que ganhou a bicicleta aqui da parte da margem portuguesa, não é verdade? E agora, Goret disponse a realizar a mesma operación para extraer o nome do gañador galego deste concurso. Escoitamos aquí como remexe na bolsa, sigue remexendo. E o vencedor é... think the winner is... Atenção, o vencedor é... Vamos lá ver, é um... Loreto, fala já! É um rapaz. Um rapaz, então. Fernando. Fernando. Fernando Domingues. É de Salvaterra de Minho, do Colégio de Leirado. O número é o seguinte, 423. Parabéns. Espera, porque o aplauso dámoslo final para os todos. Para David e para Fernando un aplauso desde aquí, aplaudimos. Pero ahora vai dicir a frase. O sea, Sí, sube a música frase. na baixa e di a frase. Logo, sube música e decimos noraboa aos dous concursantes, David e Fernando, e aplaudimos. É o seguinte, relacionar-se entre si.